Bos días, empezamos. Vale, empezo. Rematado a sesión ordinaria do Consello da Xunta de Galicia, como sempre, paso a darlles conta dos asuntos máis importantes tratados e acordados. Perdón, o primeiro, a proposta da Axencia Galega de Turismo hoxe é dentro da estrategia de acadar cada día un turismo máis sostible, que é unha das demandas principais que aparecen en todas as enquisas de satisfacción de viaxeiros. Hoxe acordamos aprobar unha orden para destinar 10 millóns de euros a promover melloras de eficiencia enerxética nas empresas turísticas de Galicia que contribuyan á súa sostibilidade. A quen van dirixidas? Pois a establecementos de aloxamento, isto xa se fixeron outras veces, pero este ano como novidade tamén poderán beneficiarse establecementos de restauración, bares, cafeterías, restaurantes, a toda agora eran, solo se podían beneficiar, como digo, establecementos de aloxamento. Ahora tamén de restauración en sentido amplio, bares, cafeterías e restaurantes. Outra novidade da convocatoria deste ano é que poderán pedirse axudas para melloras nunha parte do local. A toda agora tiñan que ser reformas integrais, ou todo o local, o edificio, ou nada, ahora poden ser reformas parciais, e tampouco se vai exixir un mínimo de antigüedade para poder recibir este tipo de axudas. É dicir, establecementos máis recentes, se queren facer melloras na súa eficiencia enerxética, poderán acollerse. As axudas poden chegar ata o 70% do investimento e incluso chegar a un 90% si se acredita un especial aforro de enerxía coas obras de mellora que se queren facer. O ano pasado esta convocatoria, xa digo, coas restriccións que este ano non hai, era de 7 millóns de euros, este ano volves a convocar ante a altísima demanda unha nova orden por 10 millóns de euros. A proposta da Consellería de Medio Rural, hoxe, o Consello da Xunta de Galicia, cambio de asunto, deulle o visto bo a resolución das axudas que se convocaran no seu momento para colaborar cos concellos na mellora dos camiños de concentración parcelaria. Camiños que estaban en zonas de concentración parcelaria, que estaban deteriorados, que necesitaban facer melloras. Convocamos no mes de xaneiro esta orden, é a primeira vez que se convocaba, hoxe o Consello da Xunta de Galicia deulle o visto bo á resolución desta axuda. Vanse beneficiar 38 concellos para melloras nos seus camiños de concentración parcelaria. En total son 5,1 millóns de euros e as achegas están entre 125 e 200.000 euros, dependendo dos destinatarios. Xa digo, como máximo 200.000 euros por concello. Recordo que o que se vai financiar con estas axudas son mellora de camiños, como decía, que incluye limpeza e roza das cunetas, reparación de fochancas, mellora dos firmes e tamén de capacidade dos camiños, pois das canalizacións que van nas beiras, aumento da súa dimensión cando ten que pasar maquinaria agrícola de especial tamaño, en definitiva, todo aquilo que contribuye a manter ou a modernizar estes camiños en 38 concellos por valor de 5,1 millóns de euros, ou se quedou resolta esta orden por acordo do Consello da Xunta de Galicia. Cambiando de consellería, a proposta da Consellería de Economía, hoxe tomamos un importante acordo que ten que ver cos recursos mineiros en Galicia, con unha minería sustentable. Somos líderes en produción de varios minerais con moitísima demanda. Estou falando da rocha ornamental, do granito, de cuarzo ou do cuarzo. Somos líderes en produción a nivel nacional, pero é certo tamén que temos un enorme potencial na extracción de outro tipo de minerais que neste momento, ademais, están sendo claves para as novas industrias relacionadas coa descarbonización e con sectores estratégicos. Por exemplo, automoción, industria metalúrxica, telecomunicacións, téxtil, demandan minerais que existen en Galicia e que poden ser extraídos dentro dunha minería sustentable. Por exemplo, en Galicia temos os únicos yacementos, en algún caso de toda España, en algún caso de toda Europa, pois, por exemplo, cobalto, tántalo, niobio, que son minerais de altísima demanda e que existen en moi poucos sitios, como digo, do mundo. Existen aquí en Galicia. Tamén temos xacementos importantes de cobre, de magnesio, de wolframio, de platino e, polo tanto, todo isto é unha riqueza maneira que compre actualizar
organizar a súa extracción. Hai un inventario de dereitos mineiros que necesitaba unha actualización, unha revisión, e foi o que acordamos facer hoxe no Consello da Xunta de Galicia. Hoxe lle dimos o visto e prace a impulsar o primeiro plan de desenvolvemento de dereitos mineiros de Galicia. Isto pasa primeiro por facer un estudio pormenorizado que está prácticamente rematado de todos os dereitos mineiros caducados que existen en Galicia. Hai moitos, este é un traballo previo necesario para tomar o acordo que tomamos hoxe. Se identificaron 200 casos, ao redor de 200 casos de dereitos mineiros que están caducados. Estou falando de permisos de exploración, de investigación, concesións para explotación, todo eso estaba caducado, había que facer ese inventario, e agora xa podemos pasar á seguinte fase, que é o que, en realidade, o que constituye este primeiro plan de desenvolvemento de dereitos mineros, e que sirve para definir os dereitos e os criterios de baremación dos concursos e inmediatamente proceder á súa convocatoria. É dicir, a partir de agora, todas as concesións mineiras que se fagan dun xeito ordenado, sabendo ademais o que xa estaba caducado, reorganizándolo e volvendo a sacar a concesión si procede. Por lo tanto, as empresas van poder primeiro solicitar permisos de investigación para ver o potencial do subsolo dunha zona e, posteriormente, en función deses estudios, esas investigacións, solicitar a concesión da explotación. Bueno, por suposto, en este plan que poñemos en marcha está contemplado solo poñer en marcha proxectos que usen métodos de extracción e produción sustentables e respetuosos co medio ambiente. Pero xa digo que era necesario primeiro facer esa reorganización de todo o caducado e despois sistematizalo para poder sacalo a concesión. Tamén, seguindo coa Consellería de Economía, hoxe o Consello da Xunta de Galicia deulle o visto bo á resolución dunha convocatoria de axudas feita hai uns meses para que aqueles concellos que teñen parques empresariais e necesitaran mellorar os seus sistemas de distribución de electricidade poderan facelo en base a estas axudas. Son 3,1 millóns de euros destinados a 5 concellos, que son os 5 que solicitaron estas axudas no seu momento: Corgo, Ribeira, Gondomar, Tordoia e Ordes. Van recibir achegas para facer melloras enerxéticas nos polígonos que están nestes concellos. E isto vai permitir tanto atender necesidades de distribución eléctrica que tiñan empresas que xa estaban instaladas, como, sobre todo, favorecer que cheguen novos proxectos por mellorar as condicións de distribución eléctrica que existen nestes polígonos. Ademais, como novidade, en unha orden que a primeira vez que se convoca, a novidade este ano é que ampliamos o período de execución das obras por parte dos concellos de 2 a 3 anos, precisamente, a veces son obras complexas, necesitan de moitos permisos, e os concellos solitaran esta ampliación que se lles concede. Cambiando de consellería, imos a Consellería de Educación. Hoxe tomamos un acordo importante relacionado coa estabilidade dos investigadores e dos proxectos que impulsan estes investigadores, sobre todo os investigadores calificados como excelentes, aqueles aos que o Consello Europeo de Investigación otorga cada año axudas aos seus proxectos científicos por atopar as máis altas cualificacións nas baremacións que se fan. Son, por así decirlo, a elite da investigación. En Galicia actualmente hai 31 investigadores galegos beneficiarios destas achegas para os proxectos calificados con máxima categoría. Somos a 6ª comunidade en España con maior volumen de proxectos que están nesta elite que determina o Consello Europeo de Investigación, e o que vimos facendo nos últimos anos, desde o ano 2012, é apoiar o labor destes investigadores, é dicir, complementando as axudas que están recibindo a nivel europeo polos proxectos de investigación que están facendo. Dende que empezamos a complementar as axudas que se reciben estes equipos investigadores, destinamos casi 9 millóns de euros, 8,8, para facer un complemento, xa digo, o que están recibindo. E o que acordamos neste Consello é facer o complemento correspondente ao ano 2024. Acordamos destinar 1,5 millóns de euros para consolidar os proxectos de 6 científicos galegos que están recoñecidos polo Consello Europeo de Investigación nas máximas categorías, na máxima baremación dos seus proxectos. Son 6, como decía, 4 traballan na Universidade de Santiago de Compostela e 2 na Universidade de Coruña. E recibirán entre 130, o que menos reciba, para o seu proxecto, e o que máis 325.000 euros. Estes científicos en que están traballando? Cales son os seus proxectos, os que imos complementar con 1,5 millóns de euros? Pois desde unha nova técnica de radioterapia con menos efectos secundarios,
outro equipo está estudiando o impacto que os metais teñen na vida e saúde das persoas, outro equipo está diseñando electrodos para usalos en baterías recargables, outro equipo biofabricación e impresión en 3D de tecidos e órganos artificiais para utilizalos en medicina e o último traballa no campo da electrónica orgánica. Seguindo coa Consellería de Educación, hoxe coñecimos e avaliamos no Consello da Xunta de Galicia os resultados da última enquisa sobre convivencia escolar que fixo a Xunta de Galicia no marco da Estrategia Galega de Convivencia Escolar Horizonte 2025. Mañán se explicará máis polo miúdo, explicará o Consello de Educación, pero por darles algún dato que coñeceos o Consello da Xunta de Galicia, creo que o máis salientable é dicir que o 90% dos entrevistados, e foron máis de 172.000 persoas, entre alumnos, profesores, familias, pois digo que o 90% dos entrevistados asegura que os conflitos son pouco frecuentes no centro escolar, donde estén estudiando ou traballando. Tamén, digo, mañán se explicará máis, pero non só se pregunta sobre o conflito nas aulas, nesta enquisa, tamén sobre o uso de novas tecnoloxías, sobre os roles de xénero, e decía o dato máis relevante que se acabo de decir, pero tamén outro relevante podía ser que tamén unha porcentaxe superior ao 90% dos alumnos considera que o seu centro é un lugar inclusivo onde todo o mundo, en xeral, é benvido. Tamén aumenta a percepción de que mellorou a convivencia en todos os grupos de enquisados, medre o número de alumnos que din non ter padecido conflitos nunca no seu centro escolar, pasa do 70% ao 73%, e tamén o número de alumnos que din non ter provocado nunca un conflito no seu centro escolar, que chega ao 85% dos enquisados. Conflitos máis habituais detectados, pois desde os problemas derivados de chegar sistemáticamente tarde a clase, de faltar a clase, nin siquiera asistir, recibir insultos, mentiras. Bueno, estos son sobre todo enquisas que se fan aos alumnos e que poden estar na base, na orixen dun conflito. Xa digo, mañán o explicará millor o conselleiro, máis polo miúdo, o conselleiro de Educación, pero creo que un bo dato, que como conclusión da enquisa, que o 90% dos enquisados pensa que hai un bo ambiente respecto á convivencia escolar nos centros nos que se fixeron as enquisas. Cambiando de Consellería, a Consellería de Cultura, hoxe fixemos un balance e un acordo. O primeiro foi un balance do Hub audiovisual que existe en Galicia, un programa extraordinario que se puso en marcha no ano 2021 ata o ano 2023, e que o que quería é contribuir, sobre todo despois da pandemia, á recuperación económica do sector audiovisual galego, que era moi potente antes da pandemia e está volvendo a coller un pulo moi importante. Ao mesmo tempo, converter a Galicia cada vez máis nun destino para rodaxe de longametraxes, producións para a televisión, para plataformas, en definitiva, un lugar preferente para as produtoras agora desenvolver o seu traballo. A primeira conclusión é que as medidas deste hub de audiovisual durante os 2 anos permitiron desenvolver en Galicia 109 proxectos culturais que se traduciron, pasándolo a retorno económico, nunha cantidad de 32,3 millóns de euros. Estamos falando de 9 rodaxes de series e películas que se fixeron nestes 2 anos, 64 preproducións audiovisuais, 600 concertos, tamén creación de videoxogos, obras musicais, en definitiva, un panorama que acredita que todo o que ten que ver coas industrias audiovisuais e artísticas en xeral se está recuperando con fortaleza en Galicia. E decía que hai un acordo, aparte deste balance que fixemos, que se deriva de que unha das medidas con maior retorno que vimos nesta estrategia de 2 anos foi as que se dirixían a atraer novas rodaxes a Galicia. Entre o 2021 e o 2023 adicamos 2,78 millóns de euros dentro desta estrategia do Hub audiovisual, 2,78 millóns de euros a atraer estas novas rodaxes a Galicia. Hubo un retorno económico importante, non se chegou o investimento a 2,78 e o retorno foi de 22,1 e unha creación estimada de 650 postos de traballo. E, polo tanto, en base a este balance específico dentro da estrategia do Hub que ten que ver con novas rodaxes, o que acordamos hoxe foi destinar 2 novos millóns de euros a unha nova convocatoria de axudas para seguir atraendo rodaxes de series e películas a Galicia. Cada proxecto recibirá ata un máximo de 300.000 euros e entre as novidades respecto á convocatoria anterior a que acaba de finalizar
é que, a diferencia do que pasaba toda agora, que só se podían subvencionar ou produtoras galegas ou coproducións que estiveran lideradas por unha produtora desde Galicia, agora ábrese a posibilidade de subvención a calquera produtora que estea no espacio económico europeo, sempre cando decida gravar en Galicia. Por que se fai isto? Porque, lóxicamente, se amplían as posibilidades de que veñan aquí máis produtoras e, ademais, hai que ter en conta que, aínda que veñan de fora, a maioría dos medios que contraten ou que necesiten vanos buscar aquí en Galicia, ben subcontratando ou alugando, pedindo servicios de produtoras da nosa comunidade. Ampliamos, ademais, o período mínimo de rodaxe en Galicia, antes estaba en 2 semanas, agora vaise pedir 4 para que haxa máis retorno e vaise exixir que polo menos o 40% dos orzamentos subvencionables con estas axudas sexan para gastos de personal. Cambiando de Consellería de Medio Ambiente, hoxe tomamos un importante acordo que ten que ver coa planificación en materia de augas de Galicia ata o ano 2033. Todo o que ten que ver co cambio climático, as novas necesidades de abastecemento derivadas das novas actuacións industriais, as novas necesidades de agua que demandan os novos cultivos, o turismo tamén, as novas normativas que afectan tanto o abastecemento como o saneamento de augas en Galicia, todo iso demanda dunha planificación cun horizonte longo e, polo tanto, o que aprobamos foi destinar 7 millóns de euros a toda a planificación que haxa que facer en materia de xestión dos recursos hídricos de Galicia e das súas infraestructuras ata o ano 2033. Son unha planificación xeral, 5 eixos desta planificación que se traducirán en toda a documentación, os estudios que haxa que facer ao respecto, por debullalos un pouco máis, o primeiro eixo tería que ver co novo plan de saneamento de aguas. Primeiro hai que ter unha fotografía da situación actual das infraestructuras e despois determinar as necesidades e priorizalas que teñamos no futuro ata o ano 2033. Estou falando de melloras para a xestión de augas pluviais, melloras de eficiencia enerxética das instalacións de tratamento de augas, medidas para promover a reutilización das augas residuais unha vez tratadas. Isto sería o primeiro eixo. O segundo tería que ver co diseño dun plan xeral de abastecemento para adaptar ao abastecemento aos novos criterios técnicos sanitarios de calidade de augas, garantizar o suministro á poboación en todos os lugares, facer tamén plans de emerxencia frente á seca, reducir fugas na rede de saneamento, que agora hai moitas, isto sería o segundo eixo. O terceiro ten que ver coa seca. Afortunadamente, non son episodios tan frecuentes como noutros lugares do noso país e en outros lugares do mundo, pero é certo que Galicia sufre episodios de seca, a veces moi localizados, pero non deixan de selo, e, por darles un dato, dende o ano 2022, Galicia tivo 2 episodios de seca localizados en alguma parte do noso territorio. Por lo tanto, este plan especial de seco que vai facer é actualizar os criterios para cando hai que decretar, hai que decir que se produce un episodio de seca en Galicia e tamén unha coordinación da resposta de todas as administracións. E este plan especial de seca vai incluir 2 documentos sobre a conca Galicia-Costa, referida a seca, recordo que a conca hídrica que xestiona a Xunta de Galicia, e ademais é a que atende a máis poboación, 2 millóns de persoas, 3/4 partes, algo máis da poboación galega, está incluída na conca Galicia-Costa. O cuarto eixo ten que ver coa elaboración dun plan hidrolóxico para a conca Galicia-Costa, que o que vai facer é fixar as obras a facer a nivel de saneamento ou abastecemento, pero xa referidos concretamente a esta conca que, insisto, atende aos 3/4 partes da población Galicia. E, por último, o quinto eixo sería a elaboración dun plan de xestión do risco de inundacións para fixar as zonas de maior perigo, para establecer medidas a seguir, como cando é necesario abrir un río que agora está canalizado para evitar un risco de inundación, cando sexa necesario ampliar os leitos fluviais ou cando haxa que deseñar zonas de inundación controlada. Cambiando de asunto de Consellería, hoxe acordamos destinar 700.000 euros, seguindo cos convenios de colaboración da Xunta de Galicia coas diferentes federacións que atenden diferentes aspectos da discapacidade. Hoxe acordamos destinar 700.000 euros á sinatura de 2 convenios con 2 asociacións. A Federación Galega de Asociacións de Familiares e Persoas con Enfermidade Mental, FEAFES, e a Federación Galega de Asociacións de Atención a Persoas con Parálisis Cerebral. E atenden entre as dúas ao redor de 6.000 persoas, a parte das súas familias,
e destiñamos, xa digo, a funcionamento destas asociacións, non son concertos sociais, iso iría por outro lado, para axudar o seu funcionamento 700.000 euros repartidos entre as dúas asociacións. E tamén, outro acordo en política social é o diseño por primeira vez dun plan integral de atención psicolóxica en materia de violencia de xénero. Que queremos facer? Aglutinar nun mesmo plan, en unha mesma planificación, os diferentes servicios de atención psicolóxica que están agora mesmo, están vixentes, pero non aglutinados nun plan dirixidos a vítimas de violencia de xénero, de abuso sexual e tamén menores agresores que a Fiscalía deriva os servicios sociais da Xunta de Galicia. A parte de aglutinar todos estes plans, aumentamos a cantidade que destinamos a eles en 100.000 euros e ata chegar a cuantía deste plan para este ano 2024 vai ser 760.000 euros. O obxectivo pode chegar ao redor de entre 1.800 e 2.000 persoas atendidas. Son 4 programas, un de atención psicolóxica a mulleres e menores que sofren violencia de xénero, outro de atención psicolóxica pero nunha quenda de guarda, é dicir, sempre estarían disponibles para casos de urxencia, tamén para mulleres e fillos menores afectados por violencia de xénero. A parte, o primeiro programa sería para unha atención regular e o segundo unha quenda de garda psicolóxica 24 horas. O terceiro programa sería o programa FENIS, son medidas de prevención e intervención con adolescentes agresores de violencia de xénero, que os decía antes que nos deriva a Fiscalía de Menores, e o cuarto son unha serie de programas de intervención, sobre todo de inserción laboral, para mulleres vítimas de abuso sexual e con menores vítimas de violencia de xénero. Neste caso, para os menores sería un plan de intervención, sobre todo en materia de asistencia educativa complementaria. Outro acordo, o último acordo de política social, ten que ver coa posta en marcha, é a primeira vez que se fai, dunha orden de axudas coordinada coa Consellería de Vivenda dirixidas a concellos para que poidan poñer estes concellos, a través destas axudas, ata 100 novas vivendas a disposición de persoas sin fogar. Isto se insire dentro do plan específico que a Consellería de Política Social ten para atención a persoas sin fogar e, polo tanto, agora digamos este paso máis, son 6 millóns de euros que irían destinados a colaborar cos concellos para que os concellos fagan traballos de reforma, de equipamento, de rehabilitación de inmobles para poder despois destinalos a persoas sin fogar. O importe máximo por proxecto sería 72.000 euros, 6 millóns en total. Esa, digo, a primeira vez que se convoca estas axudas dirixidas a concellos da Consellería de Política Social, se coordinaría coa Consellería de Vivenda dentro da Política Xeral de Vivenda da Xunta de Galicia e a intención é facer a súa convocatoria inmediata, logo de telos aprobados hoxe, para que a partir do vindeiro mes de xullo os concellos apoidan solicitar estas axudas. Dous acordos antes do último en materia de vivenda da Consellería de Sanidade. O primeiro ten que ver coa aprobación dun programa de 2,4 millóns de euros destinado a digitalizar as unidades de críticos, as UCIs, de todos os hospitais do Servicio Galego de Saúde. O obxectivo é contar cun único sistema en todas as UCIs galegas dos hospitais públicos que permita recoller os datos dos ingresados, todo tipo de datos, respiratorios, neurolóxicos, de tensión, temperatura, en tempo real e de xeito automático e de xeito uniforme para todos os ingresados en todas as UCIs. Este programa vai permitir aproveitar máis potencialidades da inteligencia artificial para a atención a estes enfermos, un sistema de alertas para coñecer o instante o estado de cada paciente e todo isto, lóxicamente, axudará, aparte de mellorar o seu tratamento, a toma de decisións que ás veces son decisións que hai que tomar moi rapidamente e en condicións moi críticas. Ata agora, este programa, este sistema estaba instalado xa nas UCIs de Coruña e de Vigo, e o que facemos agora é, xa digo, ampliálo a todas as UCIs dos hospitais do Servicio Galego de Saúde. Aínda había moitos datos que se registraban a man, e o que facemos agora con este programa, que estará instalado, a nosa intención é empezar a instalalo xa, e no ano 2026, como moi tarde, estará xeralizado, como digo, en todas as UCIs de todos os hospitais públicos de Galicia. E o outro acordo que decía da Consellería de Sanidade ten que ver seguir coa dinámica
que, como saben, hai moito tempo que iniciou a sanidade pública galega de ser pioneiro en moitos tratamentos, tanto de prevención como de tratamento cando hai enfermidade, en materia de oncoloxía. Bueno, hai pouco traíamos acordos aquí relacionados por a adquisición, pero xa empezamos a fabricar medicamentos CAR-T. Tamén a construción, somos a comunidade autónoma que disporá antes en España dun centro de protonterapia, e seguimos con algo fundamental en materia de oncoloxía, que é a prevención e, polo tanto, os cribados. Bueno, hai un exemplo, saben que aumentamos ata 74 anos o cribado de cancro de mama, estamos impulsando o cribado de cancro de pulmón, unha posición punteira entre todas as comunidades autónomas, e o que acordamos hoxe foi poñer en marcha a semana que ven xa un proxecto piloto por agora, de cribado de cancro de próstata. Imos ser a primeira autonomía en España en iniciar este cribado, e un cribado, ademais, para previr un cancro que en Galicia está provocando alrededor de 500 mortes cada ano. Xa dicía que é unha experiencia piloto, empezará na área sanitaria de Ferrol e o obxectivo é chegar a 12.000 homes de entre 50 e 69 anos, que xa a partir do luns que ven recibirán unha mensaxe, un SMS ou unha carta invitándoles a participar, e aqueles que voluntariamente se ascriban terán que realizar un análisis de sangue para ver os valores dun antíxeno prostático específico. Se todo vai ben, pois perfecto, pero se non, se superaran os límites establecidos, inmediatamente serían remitidos a uroloxía para realizar outras probas e comprobar o risco de padecer ou estar padecendo un cancro de próstata. Xa digo que é unha acción preventiva, somos pioneiros en toda España en iniciala, e a intención é, experiencia piloto, se realizará unha avaliación de como foi o cribado e, se todo vai como se espera, se realizará nas áreas sanitarias de toda Galicia. Último acordo, que explicará un pouco máis polo miúdo a Consellería de Vivenda, ten que ver con ese compromiso explicitado e medible de rematar a legislatura con, como saben, doblando o parque público residencial, pasar das 4.000 actuais a 8.000 vivendas de promoción pública. Sabían que tiñamos un compromiso dos 100 primeiros días de poñer en marcha xa a execución de 400 vivendas dentro deste cupo de 4.000. Faremos balance cando cheguen os 100 días, pero o obxectivo vai ser cumprido con creces e, ao mesmo tempo, porque este é un obxectivo de 4 anos, queremos seguir vendo e planificando máis alá desta legislatura, e para iso hai que ter unha estrategia, chamamos estrategia de solo residencial, e o obxectivo é impulsar a construción de 20.000 vivendas protegidas e outras 5.000 libres, xa digo, a maiores, do obxectivo de 4.000 máis nesta legislatura. Xa digo que para iso hai que planificar, hai que desenvolver solo residencial, foi o que acordamos hoxe, aprobar esta estrategia que ten dúas fases. A primeira, que iría do ano 2025 ao ano 2028, 43,2 millóns de euros, centrada na adquisición de solo, basicamente, para despois poder ir redactando os proxectos de urbanización. E a segunda fase, unha vez que dispoñamos deste solo e dos proxectos de urbanización, licitación e execución das obras para poder chegar a este objetivo, como les decía, de 20.000 vivendas protegidas e 5.000 libres. Isto, lóxicamente, vai demandar a colaboración de outras administracións, demandará tamén a colaboración dos constructores privados, aquí a colaboración público-privada vai ser fundamental, das cooperativas tamén que se constituyan para executar estas obras, pero xa digo que o principal é a planificación e, sobre todo, ir facendo as previsións para a adquisición de solo. Para iso, estes máis de 43 millóns de euros, e agora dou a palabra á Conselleira de Vivenda para que lles explique un pouco máis polo miúdo esta estrategia. Gracias, presidente. Bo día a todos os presentes. Efectivamente, como ben explicou o presidente, o obxectivo deste Goberno autonómico e desta nova Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructura é dar resposta á demanda social existente e facilitar o acceso á vivenda.
Fixamos dous obxectivos claros nesta legislatura, por unha banda, duplicar o parque de vivenda de promoción pública, aquela vivenda que é propiedade do Instituto Galego de Vivenda e Solo, e, por outra banda, habilitar mecanismos que permitan desenvolver solo para a construción de ata 20.000 vivendas protegidas e 5.000 vivendas libres a maiores. É claro que é un reto que temos que alcanzar, pero para iso necesitamos a colaboración das nosas entidades locais. É fundamental o apoio que nos suministren e nos suministrarán os concellos implicados neste sentido. Como imos acadar esta estrategia? Como ben explicaba o presidente, divídese en dúas fases. Hoxe, no Consello da Xunta, aprobamos o investimento preciso para o desenvolvemento desta primeira fase, que basicamente consiste en determinar os ámbitos de actuación, planificar as figuras de desenvolvemento necesarias e adquirir ese solo. Para iso, debemos de saber onde existe esa demanda, esa forte demanda de vivenda acreditada. Para determinar esta demanda de vivenda necesitamos partir dos número de inscritos no rexistro de demandantes. A nosa comunidade autónoma, Galicia, posúe un rexistro único de demandantes nos que se inscriben aqueles cidaдаnos que queiran acceder a unha vivenda protexida e participar periódicamente nos concursos notariais que realizamos para xudicar estas vivendas protexidas. Pois ben, deste estudio demóstrase que son as 7 grandes cidades, principalmente, onde existe esa demanda de vivenda protexida, e tamén o concello de Vilagarcía e a súa área de influencia, a comarca do Salnés. Vemos, como podedes ver, que efectivamente é Vigo o concello onde rexistra maior número de demandantes de vivenda protexida. O que fixemos, unha vez determinadas as cidades e as súas áreas urbanas de influencia onde existe esa demanda acreditada de vivenda, é realizar un estudio urbanístico dos concellos con demanda. Fixemos así un estudio urbanístico analizando principalmente o planeamento xeral, aqueles concellos que tiñan un planeamento xeral actualizado, e sino interesándonos por aqueles ámbitos do solo urbanizable onde sería factible desenvolver ditas vivendas. Así analizamos o Concello de Santiago de Compostela e a súa área de influencia, o Concello de A Coruña e a súa área de influencia, o Concello de Lugo, o Concello de Ferrol, o Concello de Vilagarcía, o Concello de Pontevedra, neste último caso no Concello de Pontevedra, como planeamento data do ano 89, fixemos un estudio que determine cales serían os urbanizables factibles, e os concellos de Ourense e de Vigo. Nestes dos últimos casos, que teñen planeamento en tramitación, analizamos o documento aprobado provisionalmente. Unha vez realizado este estudio urbanístico dese solo urbanizable posible donde ubicar esas vivendas protegidas, o que temos que realizar, que iniciaremos mañá mesmo, é contactar cos concellos onde existe esta demanda. De feito que eses mesmos concellos, se así o desexen, tamén podan participar neste desenvolvemento, aportando os fondos precisos para iso e participando no solo lucrativo correspondente á súa achega para esta actuación de desenvolvemento, tendo en conta que tamén poderán os concellos promover esa vivenda protexida, pois, como sabedes, as entidades locales tamén teñen competencia para a materialización de vivenda protexida. O que temos en mente é utilizar unha ferramenta permitida na nosa normativa autonómica que permite un desenvolvemento áxil e acurtar os tempos para o desenvolvemento deste planeamento. Son as denominadas PIAs, proxectos de interese autonómico, que aportan total seguridade xurídica e que serán aprobadas polo Consello da Xunta. Nesta planificación quero destacar que prestaremos especial atención aos nosos xoves, aos nosos mozos. De feito, ubicaremos zonas especialmente determinadas para a calificación de vivenda protexida destinada aos menores de 35 anos, tendo en conta as características, as tipoloxías, as vías de comunicación que permitan esa emancipación con boas vías de comunicación aos centros urbanos. Como faríamos esa distribución territorial das vivendas necesarias en función das áreas urbanas? Fixemos tamén un estudio a través dos datos que nos facilita o rexistro de demandantes de vivenda e vemos que, por exemplo, por poner un exemplo, na área urbana de Santiago, onde principalmente está Santiago, Teo e Ames, vemos que será preciso nun futuro desenvolver 2.500 vivendas a maiores.
das cales, e co galo de garantizar equilibrio e cohesión social, un 20% serían libres, é dicir, 500 vivendas serían libres. As restantes serían protegidas. Dentro desas vivendas protegidas temos, por un lado, tanto as que desenvolve o Instituto Galego de Vivenda e Solo, a Consellería de Vivenda, as denominadas vivendas de promoción pública, como as vivendas protegidas. Un 20% serían desenvolvidas polo Instituto Galego de Vivenda e Solo e o 80% restante deste porcentaxe serían vivendas protegidas, é dicir, aquelas vivendas que serían ofertadas para a súa execución a promotores e a cooperativistas. Dentro destas vivendas protegidas, como sabedes, poden ser cualificadas tanto de réxime especial, como de réxime xeral, como de réxime concertado. No concurso de allamento destas parcelas, primaremos aquelas que sexan para réxime especial, para menores, para maiores de 65 anos, iremos colmatando así esa demanda de equidade e cohesión social precisa. Unha vez determinadas estas vivendas para os ámbitos das distintas áreas urbanas e unha vez aprobado no Consello da Xunta o PIA, o Plan de Interese Autonómico correspondente, o que faremos é adquirir o solo. O Instituto Galego de Vivenda e Solo adquirirá ese solo, como? Mediante o sistema de expropiación. Temos calculado os metros cadrados de solo que precisaríamos para expropiar, tendo en conta unha superficie media de vivenda construída de 140 metros cuadrados, que aproximadamente é útil de 80 a 82 metros cuadrados, e unha edificabilidade media de 0,90. Así, arroxamos un resultado que será necesario adquirir de máis de 3,3 millóns de metros cadrados brutos de solo. Feito este cálculo, este estudio, determinamos os investimentos que son precisos para levar a cabo tanto a planificación correspondente mediante a redacción e aprobación de esos PIAs como a adquisición do solo mediante o procedimento de expropiación. E arroxa esa cifra por áreas urbanas de 43,3 millóns de euros, que son os que acabamos de aprobar en Consello da Xunta. Achegados a este punto, iniciaríamos a segunda fase, que, como ben explicou o presidente, consiste en aprobación por parte da Consellería dos proxectos de urbanización precisos e a licitación dos mesmos e, paralelamente, o concurso público de allamento das parcelas a eses promotores e a eses cooperativistas que así o desexen. Sen máis, moitísimas gracias, a espera das preguntas que queríades facer. Cando estarían rematadas e disponibles esas vivendas según esta planificación? Depende a área correspondente. Tramitaremos distintos PIAs para cada unha das áreas urbanas e a medida que vayamos adquirindo solo, iniciaremos xa a segunda fase, o proxecto de licitación dos proxectos de redacción. Poden estar no ano 2027, 2028, pode que tengamos algúns ámbitos xa adquirido e, por lo tanto, xa iniciaríamos a segunda fase de tramitación dos proxectos de urbanización para simultanear o que é a urbanización, as obras de urbanización correspondentes co concurso público de venta desas parcelas a cooperativistas e promotores. Por iso utilizamos esas figuras de planeamento áxil que nos permita a nosa normativa autonómica. 28, 29, se todo sae consonte previsto. Sí, bons días. Quería saber se tamén teñen planificado construción de vivenda protegida ou libre tamén en zonas rurais, porque vexo que está todo centrado en cidades e áreas metropolitanas. É a primeira cuestión. E a segunda, se teñen tamén pensado fixar algún límite de prezo sobre as vivendas. Gracias. Os datos que partimos, que logo non sei se podemos dispoñer da diapositiva, o que fixemos no análise do rexistro de demandantes, vemos, este logo se entregamos, vemos que o 90% dos inscritos en rexistro de demandantes da necesidade de demanda protegida se atopa nestas áreas urbanas. Entón, o primeiro que imos facer, evidentemente, é desenvolver solo nestas áreas onde existe esa demanda protegida. Con respecto aos precios máximos de venta, sí, por suposto. Todas as vivendas protegidas teñen un precio máximo de venta e de renta.
Esos precios máximos están fixados tamén agora mesmo, son para réxime xeral, para réxime concertado e para réxime especial, ao igual que as vivendas de promoción pública, as vivendas desenvolvidas polo Instituto Galego de Vivenda Solo, teñen tamén sempre un precio máximo de venta. Todas estas vivendas que se desenvolverían como protegidas nestes ámbitos estarían sempre suxetas a precio máximo de venta e de renta. O precio que existe agora mesmo. O precio, sí, non, o de mercado non. O precio que existe de vivenda protegida. Si procuraremos, sobre todo nas vivendas que sean protegidas, é dicir, desenvolvidas por cooperativistas e por promotores privados, que se adecúen ás necesidades existentes do incremento de precios, tendo en conta que é necesaria a colaboración público-privada para a realización de ditos inmobles. Tamén sempre tendo en conta que o Instituto Galego de Vivenda Solo posúe unha liña de axudas importante para a adquisición de vivenda protegida que pode acadar hasta os 20.000 euros por vivenda protegida adquirida. Gracias. Dúas cuestións, presidente. Pasadas unhas horas do resultado das eleccións europeas e oídas as distintas reaccións dos partidos políticos, quería coñecer con que impresión se queda, que valoración fai do resultado das eleccións de onte en Galicia e en España. E unha segunda cuestión sobre o proxecto de Altri. A maiores da polémica medioambiental e sobre a repercusión na contorna dese proxecto, os directivos de Altri dixeran varias veces que necesitaban financiamento ou axudas para o 25% do presuposto. Non sei se vostede ten constancia ou se ten información sobre se esas axudas públicas están confirmadas, anunciadas ou van ser posibles. Sí, bueno, imos ver. Balanzo dos resultados das eleccións europeas. Bueno, empezando por o resultado en Galicia. Creo que onte os resultados foron claros. Eu celebro moito estar no grupo cabeceiro de apoio ao Partido Popular entre as comunidades autónomas en toda España, o terceiro, se non me engano, serían Rioja, Castela e León e Galicia, cunha porcentaxe de apoio moi parecido e creo que moi salientable. Creo que ganamos con contundencia, aínda con máis contundencia en Galicia que no conxunto de España, pero que no conxunto de España tamén gañou o Partido Popular. E das mensaxes coas que eu me quedo, aparte, o repetíamos durante a campaña, da importancia que en sí mesmas cara ao futuro de Europa tiñan estas eleccións, sen ninguna dúbida había unha trascendencia a nivel nacional, un certo sentido plebiscitario, e creo que onte tamén o resultado das eleccións é un rexeitamento actual ao Goberno de España, é unha victoria clara do Partido Popular. Dispárase respecto, se vimos as anteriores eleccións europeas, o apoio ao Partido Popular sube notablemente e triplica a distancia co Partido Socialista respecto ás eleccións de hai menos dun ano, as eleccións xerais. Por tanto, creo que o resultado a nivel de España e tamén, volvendo a Galicia, que os galegos reafirmaran o sentido do seu voto do mes de febreiro, con un apoio, creo que moi salientable e a moita distancia dos outros partidos respecto ao Partido Popular, o que dá para facer un bo balance, na miña opinión, e agradecer outra vez a confianza abrumadora dos galegos na candidatura do Partido Popular. Respecto á segunda pregunta, sí, efectivamente. Bueno, primeiro, creo que onte, por falar do proxecto, e digo porque algún partido político, o BNG especialmente, converteu tamén respecto a Altri o resultado, especialmente na zona do Ulloa, nunha especie de plebiscito, pois
Creo que o resultado foi claro. En Palas de Rei, 60% de apoio á candidatura do Partido Popular. Simplemente digo porque dende o BNG se estaba convertindo tamén o proxecto de Altri respecto ao resultado das eleccións europeas nunha especie de plebiscito. En ningún caso fixo o Partido Popular, pero, dende logo, na miña opinión, sí que o está facendo o BNG especialmente, e, polo tanto, si ese era o plantexamento, aí temos o resultado. Pero nós pretendemos ser moito máis serios, creo que o somos sinceramente, e o refrendo, a parte do refrendo político que se pode interpretar, creo que é moito máis importante o refrendo técnico. Eu sigo mantendo que solo si técnicamente se cumplen as condicións a Xunta de Galicia autorizaría o proxecto. Por lo tanto, cada un que saque as súas conclusións, pero a miña principal é que sigue a tramitación e solo si técnicamente fora viable se autorizaría. Dende o punto de vista da Xunta de Galicia, respostando tamén a pregunta que me facía respecto ao financiamento, efectivamente, eu vai agora para 2 anos, que fun recibido polo presidente Sánchez da Moncloa, falamos deste tema e comprometeu unha axuda. Eu preguntei outro día ao ministro de Industria como estaba o financiamento ou a situación respecto ao posible financiamento respecto a este proxecto. Díxome que estaban avaliando, estaba por resolver, ainda non me podía decir nada. É certo que hai meses que co anterior ministro de Industria tivemos reunións para intentar encauzalo. É certo que o actual ministro de Industria estivo, creo que foi no Senado, dicindo que lle parecía un proxecto salientable, moi consistente, do punto de vista, non sei como decía exactamente, pero logo as súas declaracións no Senado foron de apoio, e o que queda é por saber a postura do Goberno de España. Outros proxectos singulares recibiron apoio singular dunhos fondos Next Generation que na maioría están todavía sin convocar e sin utilizar. Por lo tanto, agardo que a postura do Goberno de España, si se cumplen os condicionantes, e os condicionantes son de tipo financeiro, por lo menos foi o que se nos explicou a toda agora, reciba tamén unha resolución en sentido positivo. Non temos información, estamos esperando, de logo, agardo que non sexan outros os condicionantes que dirixan a decisión do Ministerio de Industria. A partir de aí, a cuantía, as decisións que toma a empresa no seu conxunto xa non dependen de nós, pero, dende logo, ese apoio estaba comprometido e ese apoio, se é viable, hai que concedelo e concedelo canto antes. E non sería entendible que noutros sitios se estén apoiando proxectos singulares e aquí, para proxectos tractores en Galicia, non se fixera. A nós o que nos corresponde é a avaliación técnica, que sigue o seu curso, e se é procedente autorizaremos, e se non, non. A avaliación e o referendo político, algúns partidos o plantexaron a contra e onte tiveron a súa resposta. Bos días, presidente. Dúas cuestións. A primeira referido á atención médica no verán. Non sei se está garantida a calidade asistencial nos centros galegos, se os MIR poden atender pacientes sen supervisión. Esa Xunta considera que é mellor este modelo que falten médicos no verán. E, por outra banda, quería preguntarlle, o Concello de Santiago vende regular as vivendas de uso turístico. Non sei que lle parece a limitación que leva a cabo e que vai a reducir o número deste tipo de vivendas. Grazas. Bueno, respecto á primeira pregunta, todos sabemos que os meses de obrao sempre son momentos de máis tensión, sobre todo en algunhas zonas de especial afluencia, tamén en xeral derivado das vacacións do persoal sanitario, por lo tanto, nos obriga a tomar todas as medidas que están na nosa man para intentar que todo funcione con normalidade. No plan formativo 2000 estaba que no seu último ano tiñan que ter a capacidade para atender de xeito autónomo, sen un titor, os pacientes. Bueno, eu lamentaba outro día o Consello de Sanidade, que o Ministerio de Sanidade, sin moitas explicacións, rexeitando as peticións de moitas comunidades autónomas, diga que non é posible sin a presencia dun titor. Por lo tanto, como non podía ser menos, aínda que non esteamos de acordo, a Consellería de Sanidade da Xunta de Galicia acata esta decisión e, polo tanto, os MIR do último ano estarán traballando coa presencia dun titor. Eso non quere decir que non teña un estímulo, unha retribución a maiores que vostedes coñecen, foi anunciada para conseguir que cantos máis MIRes de último ano poidan traballar neste brao para axudar a que haxa unha atención o máis normalizada
posible. Nos gustaría que fora de outra maneira, non entendemos esa decisión do Ministerio de Sanidade, pero lóxicamente acatamos e poñemos, insisto, os medios que están na nosa man para que a atención sexa o mellor, e o primeiro é retribuir a eses 1.000 do último ano que queiran traballar durante estes meses de brao. A outra pregunta respecto ao regulamento que fai o Concello de Santiago de Vivendas Turísticas. Bueno, saben que hai unha normativa a nivel autonómico. O Concello de Santiago decide, o abeiro dela, tomar unha serie de decisións. Eu xa entrar en si foi o que anunciar aos propietarios de vivendas turísticas, ora fai o contrario, é unha cousa que ten que decidir o Concello de Santiago. Si a súa decisión, a súa regulación está dentro do marco xeral definido polo Decreto da Xunta de Galicia e decide exercer as súas competencias e a súa autonomía municipal, pouco que decir, simplemente de cesar, porque é un tema de moita trascendencia, moito máis en Santiago, que cesa con máximo consenso posible. Escoitei o líder da oposición do Partido Popular no Concello de Santiago dicindo que o mellor mellor non, ele decía que creía que esta decisión, este regulamento do Concello de Santiago vai ser contraproducente, vai ser peor que a situación actual, eso xa non o sei. Eu creo que canto máis consenso haxa, e creo que sería bo que isto se decidira con maior consenso político dentro do Concello de Santiago e se fora tamén posible con maior consenso político entre todos os afectados por esta medida, empezando polos propietarios de vivendas turísticas. Pero, dito isto, si está dentro do decreto e cumpre con a normativa, é unha decisión que resposta á capacidade de autonomía que ten calquer concello, incluído o Concello de Santiago. Boa tarde. Volvendo ás eleccións europeas, cree que co resultado de onte está garantida a cadeira ao posto de Feijóo no PP? Pensa tamén que con este resultado está o PP preparado para encarar unha convención ideolóxica e definir a súa postura con respecto á extrema dereita? E, por último, tamén le quería preguntar cal é a explicación que vostede lle dá a estes resultados relativamente menores ou menos significativos de Vox de Se acabó la fiesta en Galicia. Gracias. Sí, a primeira pregunta. Eu decía onte na comparecencia, logo de coñecer o resultado electoral, dende que Alberto Núñez Feijóo preside o partido a nivel nacional, sempre que hubo unha elección a nivel nacional, sempre gañou o Partido Popular. Por lo tanto, antes falaba das diferencias con respecto a un ano de outras eleccións de ámbito nacional, por lo tanto, creo que, insisto, creo que os resultados son bons e o que mostran é unha progresión, o alza sempre, do Partido Popular cada vez que se convocan uns comicios respecto a estes europeos, os últimos, e respecto ás últimas eleccións europeas, moi salentable. Dende logo, o listón das victorias do que gana non as pode, xa sei que o pretende o Partido Socialista, que é o que perde, marcar o listón das victorias do que gana. Eso terá que marcalo a xente cando vota, dende logo as avaliacións que faga o propio gañador. Mañá hai un comité executivo nacional, o que eu asistirei, e ali ese balanzo se fará máis polo miúdo. Desde logo, creo que a progresión e os resultados do Partido Popular, por suposto, avalan o traballo que está facendo e que lle queda por facer ata ser presidente do Goberno Alberto Núñez Feijóo, na miña opinión. Respecto aos... tamén, respondendo tamén ao que me decía da Convención e os pasos que dé a partir de agora en materia de estrategia o Partido Popular. Creo que ten un moi bo punto de partida cos resultados de onte e cos resultados anteriores. Centrándome xa na pregunta que me facía, os resultados en Galicia dos partidos Vox e Alvise, mire, por exemplo, o partido Se acabó la fiesta ten en Galicia o segundo peor resultado de toda España. Vox volve a ser un partido testimonial en Galicia e eu, xa saben que, como fixe moitísimas veces, o celebro. Creo que iso é bo e creo que demostra que os galegos confían nun amplo espectro no Partido Popular, no sentidiño, na moderación, na xestión que estamos facendo e volver a ter estes resultados, ter casi o 44% dos votos. E que tanto Vox como Se acabó la fiesta sesan testimoniais en Galicia, eu creo que unha boa noticia e fala ben do traballo que estamos facendo a nivel de partido e a nivel de goberno onde gobernamos. Sí, presidente, sobre as eleccións novamente, por unha banda preguntarles vostede se sinte reforzado dentro das baronías do partido, como ben resaltou, Galiza foi a terceira comunidade con maior apoio ao PP, e ademais tendo en conta que aquí está o factor
da terceira vía do nacionalismo que non se dan outras. En este senso se considera que se acadou un resultado suficiente ante un Pedro Sánchez en horas baixas, asediado por múltiples frontes, aínda que o listón o poñen os ciudadanos, se foi suficiente este resultado frente a este Pedro Sánchez. Grazas. Sí, mire, eu celebro, lóxicamente, o decía ao principio, os resultados en Galicia será a terceira comunidade con máis apoio, creo que un dato moi salientable. E, lóxicamente, digo, mañán faremos balanza a nivel nacional, pois a mí me gusta ir a facer ese balance cos resultados e co apoio en Galicia. Quen digo o contrario, supoño que non estaría contando a verdade, por lo menos non estaría contando totalmente. Creo que bo, e creo que de celebrar e de agradecer ese apoio que tivemos, que refrenda moitas cosas, non só o apoio, senón o escaso apoio que tiveron as opcións que de extrema dereita que en outros sitios de España pois obtiveron bastante máis porcentaxe que en Galicia. Por lo tanto, creo que este é o primeiro balance. E volvo a decir, respecto ao resultado do Partido Popular, que a mí me parece un bo resultado, un magnífico resultado. Estamos, a pesar de gañar as eleccións xerais, estamos na oposición. A pesar de todo o que vimos durante estes meses, estas últimas semanas, esa actuación do Partido Socialista descaradamente orientada ao resultado de onte, as eleccións gañanos o Partido Popular, 4 puntos de diferencia e, dende logo, unha subida de votos moi importante. Insisto que creo que unha magnífica base para seguir progresando. Creo que onte se volveu a preguntar aos españois a nivel nacional, e os españois e os galegos volveron a falar claramente. Se a diferencia tiña que ser máis ou menos, a mí unha diferencia, creo que ademais cheguei a dicilo públicamente, por menos en algunha intervención durante a campaña, algunha pregunta que se me fixou, eu falaba de que unha diferencia de 4 puntos sería unha diferencia importante e moi meritoria, e esa diferencia foi a que se produciu. Boas, eu quería preguntarlle porque hoxe o alcalde de Vigo dixo que tiña disponibilidade para reunirse con vostede o día 25, pero a data difundida pola Xunta falaba do día 26. Non sei que día vai ser finalmente a reunión. Gracias. Mire, como o que, dende logo, a mí, o que me interesa é que haxa esa reunión, creo que é bo para os cidadáns, efectivamente, despois de esperar moitos días esa data, pero ao final, para concluir, vaise producir o día 25, o que discutir leva pouco, intentar chegar a acordos, por lo menos pola miña parte, é moito máis importante. Reunimos o día 25, e, dende logo, eu escoitarei o alcalde e o alcalde me escoitará a mí tamén, por suposto, porque hai moitas cousas que a Xunta de Galicia quere facer en Vigo e que ata agora non foi posible. Por lo tanto, falaremos os dous e espero que sexa unha reunión constructiva. Por lo menos, pola miña parte, o será, e nin crisparei antes, nin intentarei crear ningún tipo de ambiente antes. Vou intentar chegar a acordos, eso sí, defendendo a postura da administración máis importante de Galicia na cidade máis poboada de Galicia. Sí, bons días. Bons días. Sobre o primeiro punto que comentou hoxe, un dos primeiros, desculpe porque cheguei un poquinho tarde, que era o das concesións, non? Que se revisarán as concesións mineiras. Isto implica que, por exemplo, concesións como a de Sanfins ou a de mineira de Corcoesto podense reactivar outra vez, se alguén o pide. Digo porque hai algunhas que suelen ser polémicas, non digo todas, pero algunhas sí. E depois, falando un pouco das eleccións, quería preguntar se recibiu algunha chamada ou algún, non sei, algún WhatsApp, algunha mensaxe de Feijóo felicitando por resultados en Galicia, dado que creo que Lugo e Ourense son as provincias con maior respaldo de todo o Estado. E despois, relacionado con esta cuestión, efectivamente, en Galicia a ultradereita é afortunadamente residual, pero non en España. En España temos 9 diputados da ultradereita e, de feito, se se suma a dereita e a ultradereita, son maioría. Isto implicaría que, se trasladamos esos resultados, o PP non gobernaría en España se non é cun partido como Vox e outro que non sei se é facha e medio, é dicir, é unha formación que chega da nada, non? Entón, primeiro, queríalle
trasladar si efectivamente vostede cree que o Partido Popular pode gobernar España sin estes dous partidos. Gracias. Sí, a primeira pregunta, xa para casos concretos, incluídos en medio, eu prefiro que lle digan, porque non me sei o estado de... Eu decía na miña comparecencia que é o rodo de 200 explotacións mineiras en diferentes estadios, están ás veces en proxecto de explotación, outras eran concesións que non se estaban explotando en moito tempo. Primeiro imos regularizar todo eso, que está, ese é un traballo avanzado, e a partir de aí poñer contadores a cero e ver o que se pode autorizar ou non con criterios, como eu creo que remataba a miña intervención nese punto, con criterios de sostenibilidade ambiental e cumprimento da normativa. Pero que ese traballo previo había que facelo, non era moi lóxico que houbera tantas explotacións de diferentes tipos, diferentes materiais para extraer que estiveran nesa situación un pouco de pequeno desorden administrativo. Tanto, primeiro imos facer ese tema antes de entrar en temas concretos, se mo permite, pero xa lle digo que calquera que se volvera a autorizar, se que xa estaba fora o seto de solicitude estuviera caducada, ou as novas, todas esas con eses criterios de sostenibilidade medioambiental, por suposto. A outra pregunta, bueno, onte falamos, entre todos os presidentes autonómicos, temos un chat xeral onde fomos facendo comentarios, esta mañán falei co presidente Feijóo e, lóxicamente, seguía con especial atención, seguiu onte a noite os resultados de Galicia, por razóns que todo o mundo pode entender, e, ademais, porque aquí se produciron niveles importantes de apoio. Mañán o verei tamén, e supoño que aí xa faremos un pouco máis polo mido, pero si esta mañán falei con ele metras das súas felicitacións. E respecto á pregunta que, bueno, eu volvo respecto aos resultados de Vox e de se acabou a fiesta, eu volvo, vostede decía, e eu tamén, eu celebro que en Galicia teñan eses niveles de apoio e, en cambio, que teña eses niveles de apoio ao Partido Popular. Dito isto, agora mesmo hai moitas comunidades autónomas donde se conformaron gobernos, dado que a suma do Partido Popular e de Vox o permitía. Xa me escoitaron decir moitas veces. Eso favorece gobernabilidade, favorece estabilidade e, dende logo, os meus compañeros e as miñas compañeiras presidentes e presidentas creo que teñen todo o dereito do mundo a facer esas coalicións, sobre todo frente a unha esquerda que non dubida en absoluto en pactar con calquera, moitas veces para impedir que goberne o Partido Popular. O ideal, lóxicamente, é que teñamos cada vez máis apoio, que creo que isto se vai producir cada vez máis apoio para poder conformar gobernos, non sei se en solitario, pero cada vez con máis presencia e máis poder de decisión do Partido Popular. Mentras, estas coalicións para min son perfectamente entendibles e creo que os meus compañeiros están levando en xeral o que dixeron desde o principio, non renunciar a valores, a principios, a cuestións fundamentais e favorecer o goberno e o progreso desas comunidades autónomas. Se me pregunta que situación me gusta máis, lóxicamente a de Galicia, e imos facer todo o posible para que así siga. Por iso volvo a insistir en ese apoio amplio que nos convirte nunha forza moi maioritaria en Galicia en detrimento de outras que en outras comunidades autónomas o son máis. Muy bien.